nada. Pois, eu diría a esa persoa, pois, como, bueno, primeiro, se eu podo facelo, ti podes facelo. Pero, aparte diso, fálao, porque é a túa lingua, fala esa persoa de fora, fala do teu amigo que ven de fora para facer Erasmus ou para estudar ou para tal, porque, al final, a túa cultura, é a túa lingua, é o teu país. Se incluso para ti pareceche pois a cousa máis cotidiá, a cousa máis normal, a cousa máis, bueno, é cousa dos avós, do rural, non me importa nada, pois igual a unha persoa, como a min, pode literalmente cambiar a túa vida, porque eu cheguei a Galicia e ia quedarme un ano, volver a Estados Unidos e facer non sei que, logo quedei en Galicia pois 3 anos, quedei en España 4 anos, agora estou traballando nunha cousa relacionada con que estaba facendo ali, por obra e graza da lingua galega, como se di. Entón, literalmente, pode cambiar vidas, aínda que non a ves.